3, 2, 1. Amelie, Bernardo, Cecilia, Daniel, Elsa, Fabián, Gloria, Herb, Inés, Jorge, Karim, León, Miriam e Norberto. Non, non son os nomes de moda para a temporada estival de 2020. Son os nomes das borrascas de grande impacto que tiveran lugar na temporada 2019-2020. Pero por que quen lle pon nome ás borrascas? Primeiro, hai que repasar que é unha borrasca. Unha borrasca é unha zona de baixa presión atmosférica e que está asociada a fortes ventos, ceos nubosos, baixa de temperaturas e choiva. Seguro que isto non é nada novo para ti, pero sabes en que sentido viran as borrascas? Tanto se dís en sentido horario como en sentido antihorario, acertarás, xa que no hemisferio norte as borrascas xiran en sentido antihorario e no hemisferio sur en sentido horario. Isto débese, outra vez, ao efecto Coriolis, que comentei no último vídeo sobre o afloramento e o marisco. O nome xenérico para designar a estes fenómenos atmosféricos de baixas presións é ciclón. Dependendo de onde se forme, recibe diferentes nomes. Así, se se forma no trópico, e dependendo da súa forza, será unha tormenta tropical ou un furacán. Se se forma no trópico, pero cerca de China, Xapón ou Taiwán, non será un furacán, será un tifón. E se se forma fora do trópico en latitudes medias, recibirá o nome de borrasca. O proceso polo cal se forma un ciclón é a ciclosénese. E se se forma de xeito moi intenso e rápido, recibe o famoso nome de ciclosénese explosiva. Moi ben, xa sabemos que é unha borrasca. Por que se lle pon os nomes e quen lle os pon? Os furacáns, tifóns e fenómenos atmosféricos de alto impacto son bautizados con nome de persoa para facilitar a identificación, evitar confusión e avisar a poboación de posibles perigos. Quedadevos con isto que acabo de contar porque é moi importante para unha cousa que vou a contar ao final do vídeo. A primeira vez que alguén se referiu con nomes propios a fenómenos atmosféricos foi no século XIX e foi o meteorólogo australiano Clement L. Ruach. Máis tarde, en 1953, os Estados Unidos americanos comenzaron a chamar as tempestades con nomes propios de muller. E non foi ata 1979 cando o Servizo Meteorolóxico de Estados Unidos e a Organización Meteorolóxica Mundial decidiron alternar nomes de home e de muller. Cada zona do planeta que sofre furacáns, tifóns ou fenómenos atmosféricos de alto impacto ten a súa propia listaxe cos nomes. Cada ano, os organismos encargados publican a listaxe con nomes da AZ alternando nomes de home e de muller. Na nosa zona e dende 2018, os organismos encargados de nomear as borrascas de alto impacto son os Servicios Meteorolóxicos de Portugal, Francia, Bélxica e España. Así, segundo a súa lista, a próxima borrasca de alto impacto será Odette. A principal e única función de nomear as borrascas ou fenómenos atmosféricos de alto impacto é avisar a poboación en caso de perigo. De feito, a borrasca que está ahora mesmo na Península Ibérica non foi nomeada pola Axencia Estatal de Meteoroloxía porque non suponía ningún perigo. De feito, tan só houbo avisos amarelos por vento e ondas. Isto de nomear fenómenos atmosféricos quizáis teña máis sentido en estados nos que os furacáns e os tifóns son máis fortes e devastadores, como no caso dos Estados Unidos. Sabíades que, segundo un estudo da Universidade de Illinois, os furacáns con nome de muller son moitísimo máis devastadores cos que teñen nome de home? Nos últimos 60 anos, os furacáns con nome de muller mataron case o duplo de persoas cos que teñen nome de home. Obviamente, o motivo non ten nada que ver coa relación forza e nome, xa que a listaxe cos nomes sae moitísimo antes de que se forme calquera furacán. Sabedes por que sucede isto? Pois, segundo os investigadores e investigadoras, o motivo polo cal os furacáns con nome de muller son moito máis devastadores é porque, polo simple feito de teren nome de muller, a poboación non os toma tan en serio e non toman tantas restriccións, e polo tanto causan moitísimas máis mortes. E agora que xa sabedes a que se debe o nomeamento dun fenómeno atmosférico, non se debería banalizar cando un fenómeno atmosférico é nomeado. E isto foi todo. Deixovos aquí o vídeo sobre a nova lei de cambio climático. Lembrade que vos podes suscribir xusto aquí. E se tedes calquera tipo de dúbida ou comentario,
podes facermos saber nos comentarios ou mediante as redes sociais. Unha aperta e a abur!